O Concello de Muros baralla alternativas para cambiar os xulgados de localización. A alcaldesa e a Dirección Xeral de Xustiza desbotaron a idea de trasladalo ao Cine París. A Casa do Concello de Muros estase a quedar pequena. Nos últimos tempos non deixa de crecer a demanda dos profesionais da avogacía e dos procuradores para contar o antes posible cun novo edificio no que trasladar o xulgado. Agora mesmo está na segunda planta do Concello e segundo apunta a alcaldesa muradá María Lago. Non cumple coas necesidades que temos. O anterior goberno fixera unha proposta á Dirección Xeral de Xustiza, pero esa proposta nós desbotámola porque creemos que non é para nada, eles propoñían darlle o Cine París como edificio para o xulgado. Nós desbotamos totalmente esa idea, e de feito eu falei no co-director xeral de Xustiza, e o director xeral de Xustiza coincidía comigo en que non era un bo sitio porque non permite un acceso discreto, non permite un aparcamento próximo, tal e como está o cine, onde está situado, topámonos con que hai 2 días a semana onde o mercadiño chega ata as propias portas do cine e onde pois a hostelería tamén chega incluso a ocupar os soportais do Cine París, polo que sostén que non é o mellor sitio para albergar o xulgado. Aínda que iramos os xulgados no centro dos povos, sí que temos que permitirlle un acceso medianamente discreto, porque, sí que é certo que en horario laboral calquer persoa pode ir ao xulgado por calquer trámite, pero a 7 da tarde dun festivo xa sabemos que quen vai ao xulgado non é para unha fe de vida, vaise por outros temas. Aí creemos que debe haber un mínimo de privacidade que o Cine París non podía dar. Lago mantivo diversas reunións co director xeral de Xustiza, José Tronchoni, e realizoulle diferentes propostas. Que está, el díxome que ia evaluar, estamos pendentes de que nos digan algo, o edificio da antiga lonxa de Muros, que creemos que é un edificio que cumple perfectamente e que ademais permitiría que dende Xustiza ou dende a área de benestar se dotase ao Concello de Muros con outros servicios que agora mesmo non ten, que poden estar vinculados ao xulgado e que son moi necesarios, como pode ser un punto de encontro familiar. E a segunda planta do Concello estaría libre para o persoal que traballa no mesmo. Estamos apretados e ter a segunda planta dispoñible permitiríanos, pois, ademais de ampliar as nosas dependencias, unificar distintas seccións do Concello, teríamos tamén a posibilidade de ter un bo sitio para o arquivo que agora mesmo non o temos.